Traemos pan cocido na casa, traemos butelos, chorizos, touciño, mel casero tamén, morcillas que moitos non as conocen, touciños, cachulas, Bueno, do porco todo. de todo do porco, sí, todo do porco. Bueno, hoxe é o día que se homenaxea un poquinho a través do caldo de osos a todos os produtos do porco. Home, claro, fais o caldo de huesos na casa, a costilla, as tortillas tamén o que as fai, de sangre tamén, produtos de aquí, feitos aquí por nós na casa, todo aquí, artesanal, A xente chama de atención realmente estas cousas. Sí, moito. E o están, como ves, que traballaron moito aquí, os netos. Estas filloas son de aquí dun pueblo de Taboada que se llama Ulfar, aí da parroquia de Xián. Son os nosos, bueno, é o pai dela, é o meu abuelo. E bueno, vemos en representación da familia, representando o noso povo e facendo pois unhas filloas moi ricas. É o primeiro ano que vide. O primeiro, pero repetiremos, porque lle está gustando moito a xente. Como vos chamades vos as dúas? Maruxa e Carmiña. Maruxa e Carmiña, bueno, en serio. Non, Laura Pazos e Jennifer. Bueno, contádenos onde aprendestes a facer as filloas. Bueno, da súa mai, da súa abuela, xa de xente maior. Imos aprendendo e non se van perdendo as costumes. Vai untando a ciolleira co unto, non? Bueno, Aquí con touciño. co touciño. Nada de aceite. As galletas de Xián son unhas galletas que se facían na parroquia de Xián desde xa fai máis de 100 anos entre unhas planchas de ferro na cociña de leña. Nos inspiradas nelas, pois fixemos as xianas, que son o que quixemos facer o máis parecido ao que se facía ali, é un obradoiro artesán, pero bueno, pois si xa pensado máis en facer cantidade e en de que chegue a todo o mundo, que podan chegar envasadas para que nos dure máis tempo. Recordos da nené, dos anos que vivín aquí, pois non é que hoxe me veñan, me acorde hoxe, é que me acordo desde que marchei moitas veces. Eu seguín sempre en contacto e fixen cousas sempre, pasa que non sempre tes a oportunidade, son moitos anos, máis de 50 anos en Euskadi, entón, pois bueno, isto encántame, para min isto é unha inyección. Cando se recuperan esas tradicións, estos produtos, estas festas, pois bueno, é algo que a nós eso enchenos de satisfacción, porque, sobre todo, no caso meu, que estou fora, sigo vinculado, pero estuve de dirección moitas veces nos centros galegos, na Irmandade de Centros Galegos, e sempre o interese teu é intentar de facer actos e cousas que teñan moito que ver con isto, non? En tema literario, en tema así, pero bueno, tamén nesas tradicións gastronómicas, culturais e tal, non? Entón, cando ves aquí isto, pois bueno, refrescache un pouco a memoria, anímate un pouco a seguir loitando ali e dar a conocer os produtos nosos ali. É un plato único na forma de facelo como se fai aquí en Taboada e por eso tratamos de saltalo e tirar algo, digamos, eso que dicíamos de que dentro do Concello é que se nos conozca un pouco xa se relaciona un pouco co caldo de osos así como por outras cousas, non só polo caldo de osos, non? Como vedes aquí na exposición de produtos que hai, timos, por exemplo, no que se refiere a produtos cárnicos, timos dúas carnicerías que son un pouco señal de identidade de Taboada, como é a carnicería Vilosa, que tamén atenden o matadero, teñen unha diversidade de produtos grandes, como é a carnicería Montes, e despois ao mesmo tempo, tanto todas as panaderías que facían xa tamén galletas de Xián, pois ora hai unha empresa aquí que tamén as comercializa xa a nivel moito máis grande, con distintos sabores, pero bueno, que a base principal do que son as galletas de Xián. Todo isto que conleva, pois un pouco que dicíamos antes, de poñer Taboada un pouco, non só polo caldo de oso, senón por outra diversidade de cousas que temos aquí que nos fan, que é unha seña de identidade nosa, non?
esta xente? Pois comer Que come? o caldo de osos. Non sabía eu eso, e que é o caldo de osos? Pois é un caldo que leva osos. De que son eses osos? A ver se vos... Caldo de coche. Isto é un manjar para nós e para os que veñen de fora. Facédelo na casa tamén no día de hoxe ou non? Sí, habitual, o sea, hai moitas casas que sí, hoxe o menú de bueno, isto máis ben é o día da parta, máis que en Entroido, pero bueno, hai nalgúnas casas que sí, que tamén se fai, sí. Bueno, que significa para os veciños de Taboada esta xuntanza na que cada vez hai máis xente, a verdad? Sí, bueno, é unha especie xa de referente gastronómico, xa. Riquísimo, por cierto, ¿eh? De onde é vostede? Da Coruña. Da Coruña, e como veu a probar o caldo de oso? Porque había que saber como era esta festa. É a primeira vez que vimos. Vos sodes fans do caldo de oso? Sí. Por qué? Non sei, me gusta moito. Bueno, vemos vos todos os anos aquí probando. Lembrádenos un pouco que leva o caldo de oso. Pues Que sabe? caldo, garbanzos y los osos. E que máis cousas facedes aquí en Taboada por este? Esto non sei. Disfrazarvos? Sí. Un caldo que tiene garbanzos, huesos, patatas. Huesos de que? ¿De qué? De oso. No. De que serán os osos? De porco. Osos, Osos de... carne, cerdo, carne, Que máis? garbanzo, E que máis? salsa, E que máis? y zanahoria. Zanahoria.